Diego Calvo cualificou como paso histórico para Galicia, para a rexión do norte de Portugal e para o futuro da cooperación europea a sinatura do convenio dos estatutos da Agrupación Europea de Cooperación Territorial da Raya Seca. Dende a Comunidade de Traballo de Galicia e Norte de Portugal, que encabeza nestes momentos o noso presidente Alfonso Rueda, asumimos dende o primeiro momento que este era un proxecto prioritario, un proxecto de país, porque o que está en xogo aquí non é só un marco de cooperación administrativa, é a capacidade de transformar a realidade dunha zona especialmente sensible aos grandes retos que nos enfrontamos. O despoboamento, que falaba o presidente da Deputación, a perda de dinamismo económico, a necesidade de preservar un medio ambiente fabuloso ou a obriga de xerar alternativas de futuro para a nosa mocidade. As cifras falan por si soas. 3.200 km cuadrados, 72.000 habitantes, riqueza natural e patrimonial e unha historia de colaboración. A nova agrupación abarcará máis de 3.100 km cadrados e máis de 72.000 habitantes, integrando 13 concellos galegos co apoio da Deputación de Ourense, así como as rexións portuguesas do Alto Miño, Cábado, Alto Támega e Barroso. Ben, hoxe damos un paso máis. Hoxe damos un paso máis ratificando o asinado e consolidamos unha iniciativa de cooperación territorial entre España e Portugal que realmente é importante. Falaba con algún alcalde. Hai anos viñeron moitos fondos europeos, incluso, e houve algún problema de xestión. Probablemente houve un problema de xestión en algún caso. Probablemente porque non tivamos este ferramenta, este instrumento maduro de organización e de relación como é a ECT. Hai que indicar que a mesma se encadra dentro da Eurorrexión Galicia Norte de Portugal e será a carta das mesmas e temos claro as necesidades que podemos atender, pero sobre todo as vantaxas. Eu creo que se hai algunha rexión en Europa, algunha rexión transfronteiriza que realmente colabore, que realmente se sinta cómoda nesta colaboración é Galicia e o norte de Portugal. É, de facto, para o Norte de Portugal muito importante passarmos a ter toda a nossa fronteira com interlocutores representativos dos territórios, e quando dizemos dos territórios, dizemos das populações. Estamos sempre as populações são o que nos move, o que nos faz estar aqui no território.